alegrarnos de que podamos volver a compartir tamén, non? Pois estes momentos. Posiblemente pois unha das persoas xa coñece a instalación porque xa ten estado na piscina. A que non a coñece, pois as convidamos tamén a que aproveiten para poder, aparte de vir a gimnasia, anotarse a piscina porque é moi bo para a saúde, algo que seguramente os médicos vos lo repiten constantemente, non? Un pouco explicar o que é o programa que temos ahora mismo en marcha, para que as persoas que teñan dúbidas, incluso persoas, como me acaban de preguntar, que preferirían o mellor que esta actividade se desenvolvese tamén, como tuvemos no seu momento, polas aldeas. Sí. Decille que sí, empezamos aquí porque todavía estamos nun tempo algo excepcional. Aquí temos unhas salas que están perfectamente acondicionadas. Ahora mismo, ya que teñamos a mellor un poquinho de calor, como están as ventanas abertas, si chegado o momento necesitamos climatizar as salas, están climatizadas, activaría o aire, por lo tanto temos todas as condicións. Están os vestiarios tamén que se poden utilizar. Por lo tanto, aquí somos capaces de garantir que reunimos para este momento que estamos vivindo as mellores condicións posibles. A partir de aí vai a depender tamén despois de como nos comportemos, de que sexamos absolutamente responsables a hora de ter en conta todas as recomendacións sanitarias, non? Temos que ter en conta, bueno, que hai un bote para a desinfección, o que xa sabemos, o que decimos constantemente, non? E a diario. Pero sí que, bueno, para nós é un momento emocionante realmente, non? Porque a verdad que chegar a este momento non foi nada fácil, foi un ano e medio largo, tremendamente complicado, donde todos estábamos preocupados, pero ahora toca, digamos, ir recuperando un poquillo de vida, no sentido de que vayamos normalizando, de que vayamos facendo pues, as cousas que facíamos anteriormente, non? A partir, como digo, destas actividades que durante os próximos meses vamos a desenvolver aquí, entraremos nunha segunda fase ou etapa, unha vez que aquí incluso podamos ter xa completo que a instalación equipadas e con un contrato de servicio para que veña unha empresa e da parte deportiva se encarga a empresa, contratada polo Concello, obviamente, pagada polo Concello, pero sí que a partir das actividades que hai aquí, que na zona urbana seguirán sendo aquí, pero sí que nas aldeas recuperaremos tamén as actividades de gimnasia de mantemento, vale? Como tiñamos anteriormente. Pero independientemente de que esa xente que vaya a esas actividades, o que queremos tamén que se utiliza a piscina. A piscina é unha instalación, neste caso, que realmente, si apostamos por ela, porque creemos que nos aporta calidad de vida, sobre todo calidad de vida, non? Ver eses primeiros días tamén, cando a xente empezou a entrar polas portas, pois, ese grado de satisfacción de que vos teñamos unha piscina que podamos utilizar, cando incorporemos tamén o resto das actividades nas salas, eu creo que conseguimos ese objetivo, non? Que decir que o Concello, por menos, se poñan a disposición das persoas o máximo de servicios nas mellores condicións posibles. Aquí, de momento, a piscina, como saben, é tamén gratuita para todas as persoas, tanto a parte da piscina como as actividades. Unha vez que o Concello necesite contratar o servizo, obviamente, como en calquer outro Concello, as condicións son diferentes. En todo caso, aí vai haber sistemas de bonos e reduccións de precios para persoas maiores, para persoas jóvenes, para determinados colectivos e demais. Iso é algo que está aí, que está pendiente de tramitar, e tramitaremos, e chegado o momento, o réxime de utilización da piscina se homologará a las piscinas que temos nos arredores, non? Cangas, en Moaña, Marín, en Pontevedra, e calquer outro concepto. Ben, a partir de aí, bueno, pois nada máis, simplemente desearles que disfruten moito esta instalación, que utilicen realmente para o fin na que está concebida, que para facer, pois, tamén de alguma forma tamén esa vida social, ese traballo físico que tanto nos recomendan, e nada máis.